de nuevo a fundar en cuestiones en relación a Marcha de los Mariscos, en este caso hablaremos de los bivalvos, deberemos de tener en cuenta su grado de frescura, que va determinado por la capacidad de contracción y de distensión del músculo que mantiene fechadas las conchas dos bivalvos, por ejemplo, los mexillos o las ameixas. Cuando es cocinadas al vapor o con breves, veréis que se abren las conchas, se distende ese músculo y consiguen salir. Aquellos que ainda después de la cocción se mantengan fechadas las conchas y no estén abiertas, desbotadas, no los consumadas, porque eso es indicativo de que ese bivalvo, ese mexillón o esa ameixa no está fresco. Do mesmo xeito ocorre co peixe e como coa carne. E sobre todo aquí é importante se falamos de carnes e de peixes congelados, onde hai que ter moi en conta os efectos que pode xerar a o romper a cadea de frío, é dicir, manter ese, ese peixe descongelado desde que o mercamos até que chegamos a casa, despoñemos no congelador no menor tempo posible para evitar, como ocorreu no caso da intoxicación nos comedores dos colexios infantis coa especie a palometa, que se produza na carne, no músculo dese peixe, a liberación pola exposición á luz ou a oxígeno ou a temperatura ou a humidade do ambiente da, de certas sustancias, entre elas a histamina, que é a mesma que nos producimos cando nos dá alerxa a alguna cosa, nos aparecen as ronchas típicas da urticaria. E no caso da carne, cando aparece pues, a oxidación da mioglobina, que dá lugar a esas carnes que presentan cores hacia o, a cor marrón, en lugar de unha cor vermella brillante. E recordad tamén que se no peixe, temos que fixarnos nos ollos, que se sean ollos que se, teñan, se sean moi transparentes ou teñan forma moi arredondada, que non presenten fundamentos. As escamas tamén teñen que estar ben tensas, ben compactas, e sobre todo as agallas, as branquias por onde respiran, deben de estar, se podemos observalas, de dunha cor máis vermella, intensa, posible para garantizar a súa frescura. E quería tamén falarvos das conservas, dos alimentos que atopamos enlatados, sobre todo en latas de aluminio ou incluso tamén en vidros que están sumergidos en líquidos de goberno, que son augas que contenen pues, sales, aditivos ou conservantes para manter estes alimentos en boas condicións e alongar a súa vida útil. Cando consumimos e non rematamos de consumirlos por completo, quedanos algunhas pezas de aceitonas ou de espárragos, debemos de guardarlos nese líquido de goberno, nesa auga, pero noutro recipiente, a ser posible limpo, que nos permita a súa conservación. Ter en conta tamén o problema da listeriose, non só na carne de Andalucía, senón tamén na leite crúa, nos queixos feitos con leite crúa, sobre todo para as mulleres embarazadas, ancianas, a poboación de maior risco, inmunodeprimida e semellante, auga sempre potable, apta para o consumo humano, nunca bebades auga de mar, por moito beneficio que vos digan, porque ademais das biotoxinas e das microalgas pode tamén producirnos efectos a nivel de da nosa bioquímica, do noso organismo, alteracións sobre todo en persoas con enfermidades que se chaman alcalose ou acidosis, alteracións nos nosos electrolitos, nas nosas sales corporais e darnos problemas de certa gravidade. E ata aquí remataría o vídeo, estes tres vídeos de servicio público que espero que aprendedes moito con eles e que vos servirá para obter toda a información posible para evitar a selección, a aparición destas enfermidades ou destas intoxicacións que vedes que poden aparecer en calquer momento e ser noticia en calquer momento. Así que nada, grazas por chegar de aquí e